Saltou o Deportivo a Riazor decidido a poñer fin á xeira de 4 derrotas consecutivas. Tal eran as ansias dos brancoazuis que case sen tempo de comezar xa ían por diante no marcador. Aranzubía serve unha asistencia, Oriol líase co bote e Riqui aproveita para facer o primeiro. 1-0, gran partido do madrileño, que monopolizou o ataque deportivista. O Deportivo tentounos sobre todo con disparos desde lonxe. Probou sorte Riqui, pero Coltorti estragou a oportunidade de gol. Seguiría insistindo o ex do Xetafe, que minutos despois estrelaba o esférico no pau. Tampouco tería sorte na seguinte. Riqui marca, pero o gol é anulado por falta do madrileño sobre Torrejón. Foi aí cando comezou a espertar o Racing. Arana saca unha falta dende a esquerda, Colsa dá de cabeza e o balón pega no pau sen que Oriol atina a rematar. A segunda parte foi pro Racing. Munitis ia ter o empate nas súas botas, pero o cántabro, só diante da Aranzubía, pecou de xenerosidade. Nunca perdera Munitis nas súas visitas a Riazor co Racing. O ex do Depor empeñouse en que hoxe non fora menos. Dun centro que saiu das súas botas, chegou o empate. Munitis centra e Toni Moral marca no segundo pau. 1-1, gol dun ex do Celta. Ao final, empata un gol, 2 puntos dos últimos 18 pro Deportivo. Non lle gustan os números a Lotina, que toma nota de cara ao ano que ven. Yo no quiero sufrir, ¿eh? Ya sufrí un año en San Sebastián, una cosa que no la había preparado yo, que la habían preparado otros, pero me costó sufrir y no quiero sufrir más. Y una cosa que tengo que preparar yo, le doy muchísima importancia a lo que está pasando.